La plataforma Bembrive en Pé a los vecinos de Bembrive. Non sei se o señor Caballeiro vive na realidade ou noutro tempo, pero o que está claro é que a súa postura non reflicte nin a sensibilidade nin o respeto pola xente que realmente sofre as consecuencias deste proxecto. A súa visión é reducionista e condescendiente e parece que se esqueceu de que estamos no século XXI, non na época dos carros e de bois ou das pallozas. Se verdadeiramente quere mellorar a seguridade e a accesibilidade, hai alternativas máis sustentables que respeten o medio ambiente e as persoas. O feito que tanta xente, incluindo as veciñas e veciños que estén en contra e que se reúnan tantas alegacións, debería ser unha sinal clara que hai outras opcións que merece a pena que sexan consideradas. Non se pode seguir ignorando a voz dos cidadáns e presentar os seus intereses como algo accesorio ou mínimo. Se de verdade quere mellorar a condición da A55, que se aborden os seus problemas reais, pero non se pode arrasar con todo en nome dun progreso que só beneficia a uns poucos. E nin falar dos danos colaterais cando se trata de vidas humanas e do noso patrimonio natural, que é algo que non se pode reducir a un número en un plano dunha construción. Liberen de peaxes autoestrada AP9, cuxo trazado vai paralelo á actual autovía. Nos reunimos fai 2 semanas con a plataforma Bembrive en Pé, nos explicaron pois como afectaba isto a vivendas, ao medio ambiente, a que rompía Bembrive. A verdade é que queremos felicitalos polo traballo que fixeron e que están facendo e o apoio masivo das parroquias. Temos aquí alegacións, que as últimas que vamos a entregar agora. Nos siguen chamando xente que quere firmar, seguiremos collendo, presentaremos telemáticamente tamén ata as 12 da noite, se pode presentar. Queremos a liberalización da AP9 en sí. É algo que se está reclamando fai moitos anos, dende a Asociación de Teis, Chapela, todo o que é a AP9, porque non só isto, senón tamén pois que se liberalice, pois por eso aquí hai alegacións de xente de todos lados. Aquí traemos hoxe xente de Bayona, hasta aí, xa vos digo, foi isto un apoio masivo e nós o queremos deixar claro que apoiamos as veciñas e veciños de Bembrive. Felicitar unha vez máis a plataforma polo traballo que fixo en pouco tempo, porque pensamos que isto tiña que ser convocar as veciñas e veciños de Bembrive, pois que haxa democracia, que non a houbo, como tantas cosas, como Plan Xeral e outras cousas que pasan nesta cidade, que non hai dereito a non deixar falar os veciños, a non reunirse con eles en algo tan grave como é as súas vivendas e o seu entorno, porque é que se vai destrozar o entorno. Entón, imos chegar onde haxa que chegar, amosar o apoio da Federación de Veciños de Vigo, que tomaremos as medidas que haxa que tomar. Seguiremos ata o último suspiro para que isto non se leve adiante. Pois sobre 2000 alegacións, porque a plataforma de Bembrive. Sí, porque que recolleron, por exemplo, eles tamén recolleron en parroquias, asociacións que non recollía a tenda de barrio, a floristería, porque así aquí o vimos que hai de Beade, Valladares, hai de todas zonas, o sea, Teis, foi algo que total, o sea, a cidade, as parroquias aquí, ven por asociación ou ven por negocios, pequeno comercio, se solidarizou totalmente. Onte pola mañán eu recollín 50 dice polo de Bembrive. Sí, é que nin len ni nada, está porque o viron na prensa e tal. Aberrante, vamos. É un apoio da cidade, hai que escoitar, cando hai maioría hai que escoitar, é o que falla.